un atractivo, que hermoso. Calvo. Y que cuando cantaba Fuxo en los Ventos, también cantaba él. Cantaba un grupo que se llamaba Saraivas. Él contóme que les empezaron a cantar porque a xente de Fuxo le dixo que tedes que cantar, mirade como era os de antes e como era fora, ¿no? Temos que ser cantos, máis mellor. Non con ningún tipo de rivalidade, sino con todo o compañerismo. Él despois seguiu moitos anos cantando con Saraivas e foi o fundador do concurso Cantar en Liña, que foi unha das maiores propostas de dinamización cultural en entorno infantil e xuvenil nos anos 80. E ademais, actualmente sigue en activo un grupo que se chama Balacandra e hoxe vamos a facer unha canción deste novo grupo con él e chamase Martín Samburgo. Esta é unha cantiga basada nun poema de Mario Benedetti e que é o de ustedes e nosotros, ou vostedes e nosotros.